Non obtivemos resposta todavía. A verdade é que esa carta foi casi unha chamada de desesperación, non é a palabra, pero unha chamada casi dicindo que estamos no tempo límite. Confiamos na boa vontade, sempre se nos dixo que non iba a haber ningún tipo de problema, despois se foron poñendo requisitos a maiores que non se exixiron en edicións anteriores, fómolos cumplindo todos con antelación, ademais, e o certo é que estamos a piques de rematar o mes de marzo e nada sabemos, xa se fixeron todos os chamamentos, as convocatorias, os trámites, os posibles patrocinadores, necesitamos esa decisión do goberno que inexplicablemente se sigue retrasando. Eu agardo que despois desta carta remitida directamente todo se, é dicir, todo se acelere, todo se faga como se ten que facer. O goberno ten ferramentas, pensamos, porque analizamos aquí dende o punto de vista técnico, sobradas para poder poñer en marcha todos os beneficios fiscais relacionados co Xacobeo sin necesidade de esperar a máis trámites. Agardamos que o faga, non pretendemos discutir, pretendemos que se tomen canto antes estas decisións porque xa se está poñendo en serio perigo a posibilidade de algúns patrocinios se non se toman estas decisións.